Fabio, estuda. Fabio, que non vas chegar a nada na vida como non lle poñas ganas. Ainda me lembro cando era como vos, que sentaba neses pupitres. Un rapazoto despreocupado, ao que lle gustaba pasar o ben na escola. E aquí me tendes, xeante xurado deste museo. Quen o diría? Un traballo que calquera desese. Unhas poucas horas de curro abrigo, ou parte dela sentada. Un soldo a fin de mes asegurado, nada cuantioso, pero asegurado, e moito tempo para aburrirme. Dise un chollo, Fabio. Dime, meus amigos, e si que tiveche sorte, quen me dera a min? Eu dígolles, se souberades o que sufro, non digades iso. Porque por aquí, teño que dicirles, pásase polas noites, cando todo queda ás escuras, me vemos solo. Entón, cando as imaxes arrepiantes destes famosos pintores, como Caravaggio, Goya, Munch, veñen a miña mente a torturarme con pesadelos. Direivos, cando esperto, só quero morrer na angustia que de verme rodeado destes calvos. Como o berro, Saturno devorando o seu fillo, Araña sorrinte, Salomé coa cabeza de San Xoán Bautista, os esqueletos pensando en un aforcado, o círculo máxico, Judith capitando los fernes. En fin, diredes vos, a min que me interesa. Tenes razón, se non tuves os fillos que alimentar, todo sería deixar o chollo. Pero así, non me queda outra que aguantar. Iré un pouco a prensa, a ver se consigo permanecer experto toda a noite. Podes deixar de berrar dunha vez? Así posixe o macaco este. Levo anos devorando e sempre saes ti, co teu berro, a darme un susto de morte, cando estou co mellor bocado. Perdón, Saturno, xa me vou. É que non sei que me pasa, que últimamente dase meu brazo por unha nova osamenta, cando paseo por estes camiños. Pois xa estás andando. Ala, vai a correr por as corredeiras adiante, que hoxe é o Samaín, a ver se te leva a Santa Compaña. Ajonías! Que es un ajonías? Vale, xa me vou. Que xeño que tengo condenado. Iso, a ver se podo acabar o meu bocadillo tranquilamente. Oye, alguén me pode dar a receita da quecheira prensada? É que xa estou farta de andar coa cabeza de San Xoán Bautista daqui para acolá. Terei que facerlle algo que andan todas as moscas alrededor de min. Eu podería darche esa receita, Salomé, pero se me regalas a min un anaquiño, aínda que sexa de lingua ou de orella, que dará algo de sustancia tamén ao meu pote máxico. Ai, desde que se crearon os caldos precociñados, os potes das meigas xa non son o que eran. A nós xa nos sacaste toda a carne que tiñamos, bruxa maldita. Pero podes botar a este no pote, que sei que a casa se teña moita sustancia. Ai, mira outro. Pois vai ti, que sea con sustancia de regañar. Que unha eternidade que non te lavas, porco. Serás como te colla, vas ver. E que me vas facer? Matarme? Se xa estou morto, targo. Ai, estes esqueletos sempre a pelexar. Que aburridos son. Oh, pero se ven por aí o ingrediente que me faltaba, araña sorrinte. Pártame e trónchome. Pasa de cocerme no teu pote, tía. Eu o meu, a facer unha depilación das patas. Ai, que mal faríamos as arañas para ter as patas peludas como un chimpancé. Non te queixes. Mírame a min, con esta cara de jato montés. Cao ver, os nenos, póñenselles os pelos de punta. Imos comprobalo. A ver, rapaciña, queres vir comigo? Deixa, rapaza, eu sí. Ai, que terán os pelos que tanto medo dan. As arañas somos simpáticas e sorrintes. E o noso veleno é excelente para dormir eternamente. Ai, non é ese lamento arrepiante? Sí, é certo. Ha de ser o Lofernes, que lle diste a súa boa, levan decapitado desde que escribiu a Biblia, que xa é decir, non poderían rematalo dunha vez e non ter o pobre aí dalle que dar. Mi madriña, está duro de roer. Iso que parece que está dormindo. Nena, ven axiña, que parece que esperta. Pero que fai vostede, señora? A que se coitado do meu pescozo? Que se pensa? Que estamos no San Martiño? Pois non, é o Samaín, e non son ningún porco celta. Ai, hola, Lofernes. Dormiches ben, meu queridinho. Eu aquí
aquí limando as uñas, que sempre me gustou limalas con coitelos grandes. Tamén se me dá ben barbear con eles. Non queres que che afeites as barbas? Verdade, rapaces, que está horrible con estas pintas de Segues por aí, Judith, escapo para o Novo Testamento. E non me vales a ver o pelo. Anda, déixase coitado por aí e ven bailar comigo e todas estas moças arrepiantes o thriller. Pero que faz, ladrón de pacotilla? Deixas escalos aí, se non queres que che parto os morros coa porra. Eu só vim a mirar que había por aquí. Esta media traio porque me gusta facer o café de pote, Silencio, langrán! Crees que son parvo ou que? Pero mira ti por onde, me vas a sudar os a ser feliz. Ven aquí a este ángulo morto das cámaras de seguridade. Señor policía, se vostede está pensando en algo sádico, lembre que ten muller e fillos. Eu xa sei que a súa mente con estes cadros ten que estar totalmente trastornada. Silencio, non me refiro a iso. Quero dicir que podemos hacer xuntos un plan para que ti saques uns cartiños e eu poda dormir en paz para sempre. Eu ladrón sí, pero matar non mata nin a unha mosca, así que non me pide que o asesino. Pero mira que esveste, Foime tocar o ladrón máis incompetente do planeta. Quero dicir que podemos trazar e gumes a reprender por ti e ti logo levas toda esa atrapallada fora de aquí. Iso sí, terás pistola, non? Sí, esta que regalei o ano pasado por reis ao meu fillo. Por unha vez que entro ladrón, foime tocar esta xoia. Desta botame o chollo seguro. Pero xa non aguanto máis. Prefiro ser porteiro da Chantecler que seguir aquí. Ven, máis ahora. Ata. ¡Por fin libre!
Ben, bos días a todos e a todas. Imos pasar agora a entrega dos premios deste quinto concurso de relatos e vídeos de terror, que como estes anos poboou as nosas mentes de historias sinistras. Comenzamos co primeiro premio para a categoría do terceiro ciclo de educación primaria, cuxo relato gañador foi A sombra, de Nicolás Constela Barral, que pasa a recoller a Noraboa tamén a todos os grupos que participaron pola calidade dos relatos presentados. Que pase un representante de cada grupo a recoller un agasallo para cada uno. Quinto A, quinto B, Gosto deste ano, dá-me premio. Tem ideia, tamén. Para finalizar, imos presentar o vídeo gañador da edición deste ano.